Candelena continúa escoitando e aprendendo de lucenses que deixaron pegada na nosa cidade. Hoxe, ademais, unha pegada moi especial que dá vida e cor a cada paseo arredor da nosa muralla. Achégate. Hoxe acompáñanos unha persoa que conseguiu transformar a cidade coa súa arte. Se decimos Manuel Pallín, ao mellor o coñecedes, pero se decimos Joe 33, seguro que ninguén lle pasa desapercibido. Dámoslle a benvida e agradecemos que hoxe nos acompañe. Benvido, Manuel. Que tal? Hola, moi boas. Benvido. Que tal? Moitas gracias. A ti. Como estás? Perfecto. Pois agradecemosche moito que compartas con nós este espazo e vamos a preguntarche algunhas cousiñas para coñecerte un pouco mellor e, sobre todo, para saber que te inspirou para que o teu proxecto artístico teña esa gran pegada na nosa cidade. Todos din que, no fondo, somos algo que fomos trasladando da nosa infancia. Sei que ti medrache con teus avós. Que che aportaron? Bueno, eu creo que uns avós sempre aportan o mellor posible, porque se educaron os fillos e quedan logo os cativos novos, como a min, que é o que xa non tens que exigirlle tanto, dalle liberdade. Liberdade que levo tendo durante toda a miña vida, tanto creativa como en certas cousas, entonces sempre tomei moitas direccións que eu considerei. Por darte un detalle, unha persoa que viva por a miña casa, de meus avós, colleu o teléfono estos típicos que estaban anclados á parede, cerrou a porta da cociña para poder falar, ela, e a parede, o sea, a porta da cociña estaba pintada de arriba abaixo por min. Eso é liberdade. Non creo que ninguna persoa, pois, deixe a ningún pai ou demais a pintar esas liberdades, ¿no? De creatividade total, porque meu avó tamén pintaba, era creativo, entonces é un lenguaxe que entendía a miña mãe tamén, meu pai tamén, entonces é un lenguaxe fácil para min. Por tua mãe iba a preguntarche agora, porque tamén estaba moi vinculada ao mundo da creatividade e ao mundo da arte. Como influeu en ti? Pois a verdade é que non o sei. Non o sei porque a miña mãe morreu cando era moi pequeniño, cando tiña 4 anos, entonces me imagino que a súa forma de influir non é tanto na presencia, obviamente, senón xenéticamente, e logo o legado que deixou a súa obra, as súas pinturas, a mí sempre me chamaron moito a atención porque non eran cosas costumbristas, nen deste tipo, iba un pouco máis alá, non? Eran cosas abstractas. Ela estudiou Bellas Artes en Madrid, é unha persoa formada, non é algo... Bellas Artes en Madrid, nos anos, me imagino que 80 non é como agora. Eu recordo, que decían en casa, que o acceso a esa escola, a proba de acceso, requería con un lápiz xenerar 18 matices de gris diferentes cun lápiz. Eso equivale a unha presión increíble. A xente, cando proba na súa casa, podrá sacar 5, 6 diferentes, porque presionará moito e logo soltará, pero poder regular iso é moi complicado. A día de hoxe non creo que tenga esas probas de acceso tan complejas. Quero dicir con isto que é unha persona formada, que ten unha obra moi complexa, e o seu legado puxo un estándar xa para mí alto. Que ben, pois sí, pois claro que sí. A verdade é que en algún momento o de crear, pintar, deixou de ser unha afición ou unha anécdota, algo que facías cando tiñas tempo libre, a convertirse no teu proxecto profesional de vida. Cando foi iso? Eu teño unha necesidade sempre de estar creando, de estar pintando. Eu, coñezco aquí xa xente que está aquí traballando aquí nas cámaras, porque eu tamén fixe realización de televisión, entonces fixe moitos temas de videoclips, entonces o meu é a creatividade, independentemente a mellor do que non só é a pintura, senón crear, non? Independentemente do formato onde este esa creación. Porque hai moitas cousas e sempre me chamou moita atención a creación.
nunca, cando me planteei isto, pois cando terminei na escola de televisión, na realización, foi terminar, a semana seguinte dixen teño que facer un proxecto entonces falei con un par de amigos e estamos un proxecto que está a día de hoxe todavía en vigor, que levamos 22 anos, creo. Levo malos anos sempre, pero creo que 22 anos, se chama Concepto Circo e levamos moitos anos xa creando cousas. Eu creo que levas os anos moi ben, pero bueno, anécdotas aparte. O caso é que era un contexto en donde o graffiti tiña, bueno, pues unhas referencias distintas. Fóstedes cambiando a percepción de todo iso nun contexto complexo, dignificástelo dunha maneira que acaba, bueno, pues poñendo valor ali en donde se materializa. Como conseguistedes eso? Non foi un proceso rápido ni sinxelo, como todas as conquistas requeren un certo tempo, non? Entonces, nos pintábamos como chavaliños, de forma alegal, non? Vamos a decirlo así, porque dentro desas épocas tampouco había establecido, tú solicitabas un muro a unha persoa, eu comprendo esas persoas, non nos deixaran ningún muro, porque tampouco tiñas un bagaje para decirlle, oye, eu pinto isto, podemos pintar aquí. Entonces, eu estaba probando, entonces, esta proba, el non vai deixar a súa parede para que, non a vai deixar para que eu probe na súa parede. Entón, foi un proceso lento, pero que fomos conseguindo que unha cidade como esta a xente familiarizase moito con este tipo de arte urbana e fixera deles, porque eu estou moi sorprendido con que todo o mundo, en outras cidades non pasaría, creo que nesta a xente acolleu moi ben ese tipo de cousas da arte urbana, fixo a súa, non? Fixo que estes son os nosos artistas lucenses que queremos apoialos, digo porque a nosotros en certos momentos apoiámonos para conseguir certas cousas. Coincido plenamente, además encaixa moito na filosofía destes programas, porque sempre decimos que queremos coñecer o mellor de cada un na súa especialidade, pero tamén ese denominador que acaba facendo cidade, que se acaba creando ese orgullo de cidade. E, efectivamente, seguro que esa boa acollida, ese deixar espazos, viña porque o facían seus, porque ao final reafirmábamos esa identidade. Pero primeiro, antes de dar ese paso, pintábades pois, en camisetas ou en espazos moito máis pequenos. A mí pareceme complexísimo como ser capaz de debuxar, ao mellor nun espacio máis reducido, pódeme parecer máis doado, pero dar ese salto a un espacio moito máis grande, como se consegue? A verdade é que nosotros como artistas, que artistas urbanos é unha palabra que xa está un pouco manida, pero nos como grafiteiros que fomos, quizás somos, pois sempre nos gustou moito, o sea, sempre estamos acostumbrados a formatos moi grandes, acostumbrar a traballar con pezas de cor que son moito máis grandes que a nós, entonces tens que ir mirando para un lado, para outro, non o tes todo no ángulo visión de unha persoa normal cando fai un cuadro de un tamaño normal ou pequeno, non? Sempre estamos acostumbrados a dimensións grandes. E canto máis grande é o reto, porque tes maquinaria pesada, tes moitos factores, o vento, a chuvia. Pintar na calle é todo un proceso, e estar na calle coa xente é un proceso moi interesante. Bueno, xa vexo que además desperta unha gran motivación, canto máis grande o mural, máis grande o reto, vámonos quedar con esa frase. Tamén chegache a organizar en Lugo un evento internacional. Sí. Como foi esa experiencia? Bueno, a verdad que é unha especie é moi singular que unha cidade como esta, con 100 e pico mil habitantes que temos agora, non? Que fixese un festival e que acollesese un festival das características internacional cos mellores grafiteiros, en este caso, do mundo. Cando digo así non é unha forma de hablar, senón que son xente Ucrania, Los Ángeles, México, Italia, Rumanía, cada vez traíamos máis xente, cada vez 20, 30, 50 grafiteiros, un evento logísticamente para nós, como rapaces que éramos cando facíamos, complexo, divertido, e pa cidade, pois, ver un proceso de características foi todo, creo que foi o caldo de cultivo para as pequeñas semillas para que de logo entendesen ya este tipo de cosas como máis normales, non? Pero sabes que eres pionero, fuches pionero, eres un referente, despois detrás viñeron
outros que tamén deixaron moita pegada, siguen deixando, pero neste mundo eres moi consciente que fuches o pioneiro. Sí, non me gusta nada, porque fai sentirme maior e me poño nervioso, porque non me gusta esa sensación de ser tan maior, prefiro sentirme máis joven. Como lle chaman estas cousas a veces? Chamanlle, ti es un old school, ¿no? Dice, un school, old school, yo soy new school todavía, porque siempre estoy intentando dar una vuelta. Entiendo lo que dices, porque ciertamente al final hubo que hacer ciertas cosas para que luego vinieran otras generaciones. Luego es la cuarta generación de artistas urbanos. Nosotros no fuimos la primera, pero fuimos la que sí que le dio un punto extra. Un salto cualitativo. Un salto cualitativo, ese es el término correcto. Que ninguén... Los otros era una generación anterior que todavía, bueno, pintaban, yo los conozco a día de hoy, algunos no son de aquí, otros son de Vigo. Empezaron a pintar, pero fue algo fugaz, ¿no? No asentaron base. Nosotros nos lo tomamos muy en serio y bueno, por eso estamos hablando ahora aquí. Pois sí, non podía rematar este noso encontro sin citar unha obra que tamén deu un salto cualitativo no coñecemento que moitos lucenses tiñamos de ti, que é A Castrexa, que como muller, ademais, te agradezo, que disfrutamos cada paseo da muralla, pero que evidentemente seguro que marcou para ti pois moito patrimonio, responsabilidade, presión, todo o impacto mediático. Todo. Que me dis dese traballo? A min gustame moito traballar baixo presión, baixo a incomodidade. Produzco mellor coa incomodidade que desde a tranquilidade. Son unha persona que igual teño moito tempo para facer unha obra, pero fago no último momento porque ese punto límite fai que eu poña a maquinaria ao 100%. Foi todo un proceso, a nivel creativo, anímico, etcétera, etcétera, e son procesos, direi que vitales, porque non é unha obra cualqueira, nunha cidade X, estou traballando na miña cidade, con xente que coñezco, con moitos parámetros como foron os de patrimonio, etcétera, etcétera. Temos que pasar moitos filtros que entendo, porque estábamos ao lado de moitos monumentos, en unha zona big, ¿no? Con 3 BIC, me parece que era, como los bolis, ¿no? Estaba muy compleja para hacer una obra, ¿no? Teníamos todas as liñas rojas marcadas e finalmente, con hecho unha anécdota divertida para min, nos cando terminamos a obra, a gama cromática era un tema moi complicado, porque eu entendo que de patrimonio, cando falamos de color ao lado da muralla, pues, les arrotáronse por momentos e dixeron a ver que quere pintar cos colores que quere facer. Pero eu fui consciente de onde estaba traballando e coixen utilizar cores así moi de pedra, moi relativamente suaves. Cando terminei, fun a velos. Entonces, fui a patrimonio, fun xunto á xefa de servicio e me dixo, bueno, acompáñame afuera. E dije, bueno, ya me están echando, ya empezamos mal este proceso. Y entonces me enseñó las mesas de los compañeros que ya tenían una foto de la Castrexa allí y dijo, has ganado, y está aprobado por todos, entonces ya está dentro. Y dije, bueno, pues lo hemos conseguido. Coincido plenamente, ganache. Para pintar necesitas liberdade, axúdache a presión e que máis necesitas para pintar? Pintura, motivación y libertad. Libertad, una libertad controlada. Soy una persona que no suele seguir la línea recta, me pone nervioso ver el destino final, entonces puedo sortearlo mucho hasta llegar a ese destino o una variable del mismo. Porque, por ejemplo, yo si hago un diseño, hago un boceto, es una particularidad mía, si luego lo tengo que volver a repetir, ya lo estoy haciendo por segunda vez, entonces ya no me gusta tanto. Entonces necesito que el sitio, la zona, aunque parezca algo un poco, ¿no? Toma decisiones en el momento. Y es algo que me gusta mucho a nivel cromático. Nosotros, digamos que advertimos que vamos a hacer unos cambios cuando vamos a hacer las obras. Cambios que siempre son a favor. No es, bueno, voy a trabajar menos, ¿no? Bueno, pues yo creo que cromáticamente pues vamos a cambiar esto, etcétera, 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 y voy a sumarle más cosas o restarle unas y ponerle otras. Me encanta crear en el sitio, en el momento. Es algo de creación que me fascina, me fascina.
E que che fascinaría pintar en Lugo? Esta xa é a última pregunta. En Lugo, creo que a Cortela non está permitida pintala, me parece xa, pero non, a verdade é que gústame moito pintar, gustoume moito pintar ese mural da Castrexa, e unha idea fantástica sería completar un triángulo, xa que está o romano, a Castrexa, e facer unha terceira peza, igual combinando as historias das dúas culturas ou algo así, porque me parece unha peza que pode ser interesante a nivel histórico e creativo tamén. Pois aprendimos moito, liberdade, motivación, son os ingredientes para deixarnos un legado, a verdade, tan inigualable na nosa cidade. Construes un Lugo mellor, para nós eres un referente e a túa pegada xa é imborrable. Moitas gracias. Gracias a vos.